Steffi, Dasha, Alex, Paps. Limpa esta desordem agora. Está ben, aboa. Vermelho. Oh, non, isto non é bo. Dasha, esperta. Alex, esperta. Maria, esperta. Quero seguir dormindo. Non sexades vagos. Nenos, limpa esta desorde. Está ben, aboa. Vale. E de lavar os dentes. Rapaces, tedes que escoitar a vosa aboa. Non sexades preguiceiros e lavade ben os dentes. Creo que foi a imaginación. Imos onde o avó. Ola, meus queridos nenos. Podes coidar deles, por favor. Claro. Avó, podemos xogar xa? Por favor, por favor, por favor. Por suposto. Yubi. Yubi. Pero primeiro, tedes que limpar a desorde que deixastes a fin de semana pasada. Limpar. Sí, imos aló. María, Dasha e Alex, espertade e limpade. Non quero limpar. Quero dormir agora. Non, rapaces, facedeo agora. Que pasou? Está ben, avó, limparemos todo, non te preocupes. Vale. Listo. Avó. Moi ben feito, estou moi orgulloso. Yubi. Yubi. Estou moi canso. Eu tamén. Estades moi frouxos, imos facer algo de exercicio. Nenos, podedes facer exercicio aquí. Vaya. Non, non podo. Non podo.
Rapaces, ollade para min. Rapaces, non sexades preguiceiros. Agora é a vosa quenda. Veña, veña, podedes facelo. Vaya, Alex, bo traballo. Seguide o facendo, seguides así, imos alá. Moi ben feito, meu rei. Avó, podemos xogar agora co tobogán e co xoguete de saltar? Por suposto, nenos, podedes xogar. Fixestes un traballo incrible. Estades cansos. Avó, baixa connosco. Non, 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 son demasiado bello para isto. Teño fame Eu tamén. e quero un tentempié. Oh, querido, imos comer. Urra. Non quero comer isto. Quero lambetadas. Querido, pero as lambetadas non son boas. Está ben. So proa, creo que che gustará. Grazas, avó. Grazas, avó. Alégrome, querido. De nada. Avoa. Hola, nenos. Hora de ir a casa. Está ben. Adeus, nenos, vémonos pronto. Adeus. Avó. Avoa, imos limpar. Moi boa idea. Vaya, ya. Bo traballo, nenos. Agora toca ir dormir. Non, temos que facer os nosos deberes. Pero mañá é fin de semana. Necesitamos facelo agora. Sí. Non podemos agardar. Sodes tan responsables, nenos. Tamén deberías ser responsable, como a Dasha, Alex e María, e non ser preguiceiro. ¿Qué? ¿Qué está a pasar aquí? María, tes que axudar a Alex. É o teu irmán pequeno. Ops, está ben. Papá. Limparei. Bo feito. Alimentar a Alex está feito. Boa María, aquí está. Lista de cousas para ser unha boa irmá. Ufo. Que? María.
María, tes que mostrar a Alex como colorear. Está ben, papá, pero primeiro lavemos as mans. Let's go. Todo limpo. Alex, tes que facelo así. Está ben, vou intentar. Let's go. Wow. Moi ben, Alex. Uau, que ben o fixeches, Alex. Moi ben feito, María. É hora de xogar un pouco de deporte. Let's go! Wow! 2, 3, 4. Yubi. Son a mellor de todas. Ei, María, Imagina, marquei 4 goles e son a mellor. pero os deportes deben ser divertidos, sen gañar nin perder. Está ben, papá. Ei, Alex, ven aquí, imos xogar xuntos. Así está moito mellor. Fantastic. Guau, Iván, que chulo. Imos xogar xuntos, rapaces, tamén vos podo ensinar. Sí, Sí. Let's go! Bo traballo, rapaces. É hora de estudar. imos aprender que obxectos afunden ou flotan. Sí. Imos aló. Oh, yes. Let's go. Creo que estes van flotar. María, non sei, podes axudarme? Non, agora estou ocupada. Gau. Creo que isto vai a fundir. Creo que flotará. Creo que vai a fundirse. Oh, yes. Flota. Oh, yes. Que faz, María? Que pasa? Estou facendo o meu experimento de ciencias. Pero María, tes que axudar a Alex. Isto é o que fan as boas irmás. Está ben, papá. Veña, Alex, axudareite. Afunde ou flota? Flotou. Let's go. Está a flotar. Xa. Flota. Así é. Excellent. Flota. Oh, yes. Afunde. Bravo. Gracias, María. De nada. Oh, yes. Bo traballo, rapaces. É hora da sexta. Gracias, María. Es unha irmá moi boa. De nada, Alex. E ti es o mellor irmán.
Ser unha boa irmá é difícil, pero divertido. Isto malo. María, para. Por favor. Maria, para. Ups, desculpa, Ivan. Imos fazer um vídeo chulo. Vaites, isso é o que queria. Imos divertir-nos um pouco mais. Falta algo aqui. Aburrido. Ei, Alice. Hola, sí, ¿qué tal estás? Tô jogando. ¿Qué pasó aquí? Foi Maria. Non teño nada que ver con isto. María, limpa isto. Que desorde. Vou volver e comprobarei. Não tem graça, Maria. Limpa esta desordem agora. Meus pequenos teño que marchar. Podes axudarme, por favor? Despois de todo isto, ti fixeches esta desorde, así que ti tes que limpala. Pero por favor, por favor, por favor. Está ben, axudarei, pero apúrate. Yupi, grazas, grazas. Onde están os meus nenos? Imos ver. Que é isto? Teño unha boa idea. Conseguín isto aínda máis rápido do que esperaba. Pregúntome onde está Maria.
está tan limpo. Espera un momento, hay por aquí. Vaya María, moi ben feito. Agora podes ir xogar. Gracias, papá. E ti, Iván, fixeches algo útil? ¿Estás de broma? Está ben, papá. Iván fixo toda a limpeza mentres eu só xogaba coas bonecas. Que? Iván, sinto moito. Podes ir xogar cando queiras. E ti, María, toma un tempo fora. Mentir non está ben. Sinto moito, papá. Espera, papá. Podo ir xogar con María. Perdoa a ela. Está ben, podedes ir xogar os dous. Amigos, sempre axudade aos demais. E sempre sexades honestos. Atenta. Axuda, axuda. Que pasou, María? Teño slime pegado no pelo, Steffi. Axúdame, por favor. Non te preocupes, María. Sei que facer. Ten cuidado. Gracias, Steffi. De nada, María. Que fixeches aquí? Ups. Steffi, podes ir ao mercado e mercar algo de froita, por favor. Claro, papá, serei rápida. María, pero tes que limpar todo este lío. Imos ver que necesito mercar. Imos velo. Era un globo de auga vermello. Pero estou rota. Non vos preocupedes, rapaces, axudareivos, sei que facer. Moitas grazas, Steffi. De nada. Imos pagar polo aparcamento do meu coche. Que é isto? Que lle pasou ao meu coche? Que pasou, Dasha? Isto pasou. Non te preocupes, Dasha, axudareiche. Está ben, fagámolo. Imos facerlle un corte de pelo ao teu coche. Grazas, Steffi. Sempre feliz de axudar. Que é iso? Imos ver o meu coche de todos os xeitos. Genial! Agora todas as miñas bananas desapareceron. Hola, necesito mercar algo de froita. Está ben. Moitas grazas. De nada. Gracias, Steffi. Ei, non podes botar lixo aquí, escoitasme, mono. Ei ti, para. Hola, son a policía, como podo axudarte? Roubáronme a cesta. Chego nun minutiño. Alto, policía. Estás arrestado. Ai non, esta baleira. Hola,
que isto é para mim. Sí, axudaches a todos. Grazas. Sempre sea amable cos demais e nunca esperes nada a cambio. Cheado. Dame algo deseado, por favor. Cheado, cheado, cheado. Non, todo o xeado é para min. Kiwi, arándano, ananás, sandía. Oh, yes. Oh, yes. No! Oh, non o meu xeado. Non te preocupes, podo facer outro. Hey! Excuse me? Este não funciona. Probemos outro sabor. Ainda não funciona. Agora não tenho xeado. Awesome! Laranja. Verde. Excellent! Amarelo. Uau. Tocoume un vermelho. Wow! O máquina de chicles, podo coller un caramelo, por favor. Non, é a miña máquina de chicles. No way! A miña máquina. Sume de laranja. Sume de uva. Bebidas. Teño moita sede. Podo coller unha bebida? Por favor. Non compartiches o teu xeado comigo. Hey! Dous. Três. O meu favorito. Baites. Máquina de rosquillas. Steffi, podo coller unha rosquilla, por favor? Non compartiches a túa rosquilla comigo antes. Fantastic! Wow. Verde, kiwi. Laranja, mandarina. Azul, arándano. Delicioso. Fontes de chocolate. Froitas. Podo coller algo, por favor? Non, as fontes de chocolate son miñas. Non compartiches o teu xeado cando cho pedín antes, así que a miña resposta é non. María, ¿qué pasa? ¿Por qué estás tan triste? A miña máquina de xeados está rota. Non a podo usar agora. Dasha, Alex, Iván e Steffi non compartiron comigo. Bebidas, caramelos, rosquillas e fonte de chocolate. Non compartiron contigo. No way! Qué malos por parte deles. Veña, imos. Alex, non hai máis caramelos para ti porque non compartiches con María. Hey! Non hai máis caramelos, non importa. Este tamén.
Non hai máis rosquillas para ti porque non a compartiches con María. Que? Non hai máis bebidas para ti porque non a compartiches con María. Que? Xa non hai máis fonte de chocolate porque non compartiches con María. No way. Para, el non compartiu comigo porque eu non compartín cos demais. Non é culpa súa. Ajá. Entendino mal. Podes levar a túa máquina de volta. Fantastic. As miñas desculpas. Non pasa nada. Está ben. Grazas. Dasha estaba equivocado. Non pasa nada. Desculpa, entendi no mal. Está ben. Papá. Está ben que sexas honesta e que arranxásemos as cousas. Pero está mal que non compartises o xeado cos outros nenos. Agora entendo. Perdoa-me polo meu comportamento. Está ben. Veña, axudareite a arranxar a túa máquina de xeados. Feito! Moitas grazas, papá. Ben, a miña máquina está funcionando agora, así que podo compartir con todos os meus irmáns. Excelente idea, María. Ei, todos, veña aquí, quero compartir ceado con vos. Que bem. Eu sei o primeiro. Sandia. Excellent. Uau. Arándano. Delicioso. Eu tamén quero compartir. Donut de chocolate, por favor. Está ben. Eu tamén quero compartir. Sume de uva. Yupi. Estou moi orgulloso de vos, rapaces. Tes que compartir cousas entre vos sen esperar nada a cambio, porque... Compartir e Compartilhe e cuidar. cuidar. Damo a min. Devólvemo. Devólvemo. Que fixeches, Alice? Dasha e Alice non saben compartir. Oh, teño unha idea. Imos ensinarlles ás nenas como compartir. Sí. É culpa túa, Alice. Non, é túa. Espera un momento. What? On. A nosa roupa está pegada. Como passou? Não sei. É culpa tua. Agora estou atrapado contigo. Deixa-me dobrar a Dasha. Alice, oiches o timbre? Si é. Basti. Non, Alice, vesti. Basti. Não basti. Não basti. Não basti. Basti. Eu vou primeiro. Non, ti. Não, eu. Não vês? Ambos temos que ir. Alice, temos que ir. Abre a porta. Oh, entrega. Nova piñata, wow. Damo a mim. Não, isso é meu. Damo a mim. Sí, ganhei. Está ben, podes telo. Xa non me gustaba. Conseguín unha nova piñata. Conseguín unha nova piñata. Oh, mira a miña nova piñata. Damo a min. Non, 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 non. Esta é a miña piñata. Hello? Déixame xogar. Non. Déixame xogar. Non. Déixame xogar. Non. Sabes que? Estou cansa. Imos aló.
ou lambedadas non saudables? Lambedadas non saudables. Non froita saudable. Pizza de lambedadas. Plátanos saudables. Non pizza. Plátanos. Non pizza. Plátanos. Imos comer pizza. Non. Imos comer plátanos. Imos comer pizza de lambedadas. Hey! Está ben, eu comerei plátano. Dasha, por que sempre escolhes ti? Non, isto non é certo, Alice. Está ben, vou xogar fora. Espera. Non quero quedar dentro. Uh-oh. Aha. Dasha, o teu plátano está inteiro. Sinto-o. Tens razón. Está ben, Dasha. De feito, quedemos na casa. Teño unha sorpresa para ti. Ponha-te isto, por favor. Agora podemos ir. Ok. Estás preparada, Dasha? Sim. Da rosa. Queres provar? Sim. São mais. Estás preparada? Sim. Yeah. Sí, gracias. Gracias, Alice. También quiero compartir algo contigo. Soa ben, Dasha. Pero tenemos que separarnos primero. 3, 2, 1, vai. Tira um pouco delas. Yeah!